día, benvidos e benvidas unha vez máis a este espazo de Conversas Biosbardia, como sempre na nosa librería patrocinadora en Cartabón, en Vigo. Hoxe teño un prazer inmenso porque estou coido que coa traductora máis laureada da historia recente de Galicia. Preparando esta entrevista empecé a mirar a cantidad de premios que tes, María, e é alucinante. Antes de nada, se che parece, vou facer unha moi breve biografía túa. María Alonso Seisdedos naceu en Vigo no ano 1961. Ten un doble grao, que diríamos hoxe, en Filoloxía Hispánica e en Filoloxía Galego-Portuguesa pola Universidade de Barcelona e pola Universidade de Santiago de Compostela. Leva no mundo da traducción prácticamente desde finais da década do 1980, coincidindo coa chegada da televisión de Galicia, seguramente despois falaremos diso. E pois, a partir da década dos 2000 empezou a traballar en traducción literaria e coido que o seu punto máis forte ata o momento é a consecución do Premio Nacional de Traducción no ano 2013 pola obra, non a temos aquí porque levou na Gonzalo á Feira do Libro de Ferrol, polo Ulises de James Joyce, que en colaboración con outros traductores que publicou Galaxia. Desde ese momento pois está ganando premios prácticamente por todos os libros que traduce con todas as editoriais galegas, tamén traduce o castelán, domina alemán, francés, inglés, italiano, catalán, e durante esta próxima hora e pico pois falaremos un pouquiño da túa traxectoria, que tamén no último momento inclúe unha obra literaria que está a Germain. Non é moi habitual, hai algúns casos de tradutores que despois se fan autores, o que pasa que quizáis no teu caso é un pouquiño serodio neste sentido, pero falaremos de todos estes aspectos, se che parece ben. Serodio é unha palabra que che gustan a ti. Gústame, pero sí? Aplicado aos frutos. Bueno, moitísimas grazas por estar aquí, María. Se che parece ben, como facemos sempre, empezamos polo principio. Retrotraete a túa infancia, e contame un pouquiño cal foi a túa primeira experiencia coa literatura. Non sei se xa desde pequena querías ser traductora, se primeiro querías, pois, mellor ser escritora. Supoño que primeiro fuches lectora, antes que nada. Sí, a miña primeira experiencia, evidentemente, é ca literatura, pero non sei cal foi o primeiro libro que lín, que tampouco entendo como a xente se pode acordar deses detalles, salvo que empeces a ler moi tarde, claro, que depende das circunstancias de cada quen. Pero eu, hai recordos da infancia que non sabes se os recordas realmente ou se os contaron, non? Porque son da tenra infancia que se chaman, pero eu si recordo estar na cama e ca miña nai a lerme contos. Entón, cando empecé a ler, si que recordo no colexio alemán que nos ensinaron a ler. Daquela aprendíase a ler moi cedo, porque xa se aprendía a ler, non sei, desde que entras na escola, pero nos realmente empezamos no colexio alemán, empezábase máis tarde. Entón eu si recordo estar na clase e non aprendíamos como se aprendía daquela co catón, senón por sons. En vez de mamá, era aprendíamos a facer así, estas cousas. E entón, pois non sei cal foi o primeiro libro que leín. Si que con respecto a si xa quería ser escritora ou traductora, pois non. Eu quería ser algo relacionado cos animais, as plantas, decir. De feito, estudei todo o bacharelato en ciencias porque eu quería ser bióloga, como Ana Obregón. E que pasou entón? Que pasou entón? Pois que as matemáticas se me daban e se me dan. E así me vai fatal. E entón, eu aprobaba as matemáticas, pero a moita custa. E entón, pois, entre que a bioloxía daquela non tiña saídas e que os idiomas se me daban ben, pois recordo perfectamente unha semana antes despois de que acabase o COU, que estábamos un grupo de compañeiras do instituto falando
ali do que íamos facer, do que non íamos facer, e pasou por ali unha profesora de literatura que ni siquiera me daba clase, porque daba clase en ciencias, ou en letras, e eu fora por ciencias, que dixo, tío, que tiñas que facer era unha carreira de letras, e soltou aquilo e marchou así. Eu quedei a pensar e dixo, pois vai ter razón. Se foi como unha pedra no medio dun río. Si, unha pedra no camiño. E tropecei naquela pedra, e como era moi sobrada eu daquela, porque claro, outra das opcións que tiña así familiares era facer farmacia. Pero para que ia a facer farmacia eu, se xa con 13 anos sabía todo o que había que saber nunha farmacia, non? E como xa sabía alemán, sabía inglés, para que ia a facer filoloxía xermánica. E fixen a filoloxía que a mí me gustaba, que era a de traballar ca linguaxe, porque eu fixen filoloxía non polo interés na literatura, que a mí gustaba ler, pero non me gustaba analizar libros, que entendo que ten moita utilidade porque comprendes moito mellor, igual que comprendes moito mellor unha obra de arte cando xa explica que simplemente cando a ves, ou un viño cando che explican todos os sabores que ten e non sei que simplemente cando bebes e dis, pois que bo está, non? Lógico. Tes outra visión máis ampla, pero a min o que me gustaba é traballar coa lingua, eran esas cousas que lle gustaban a pouca xente, como a sintaxe, a gramática histórica, e de feito en Barcelona ao facer a carreira, as máis das optativas que teño son precisamente de lingua, de literatura facía as mínimas, e bueno, pois o que tiña moi claro cando fixen a carreira era que non quería dar clases, porque aquí onde me ves hoxe falando en público, xa non digo que o pasaba moi mal, porque sigo pasando mal, pero de feito esta noite dormín fatal. Vaya. Pero antes era absolutamente imposible, resultábame imposible chamar a unha porta e dicir, mira, son tal, e quero traducir libros, ou facer cousas dese tipo, o sea, son moi introvertida, e bueno, pois tiven a sorte de que acabei a carreira despois de dar así varios tombos cos infelices alumnos os que lle toquei, iba a decir en sorte, pero máis ben en desgraza, que lles dei clase, pois estuve en unha tempada aquí no Instituto Femenino, no Instituto como se chama, no Santa Irene, e logo fun para Celanova, que foi no sitio onde máis me gustou dar clase, do pouco que me gusta, e logo mandábanme para Carballiño e dixen que non, porque xa empezara a facer traducción audiovisual, que entrei por un exame que fixo un estudo necesitaba traductores, presenteime a ese exame, e ao principio dábanme traballo como autónoma, pero despois contrataron, estaba ali Rosa tamén naquela gloriosa época, naquela fábrica de dobraxe, e ali aprendí o oficio da traducción para dobraxe, e entón aí enganchei, e bueno, inda que nunca estivo ben pago, pero comparado co que se cobra hoxe, pois vivíase bastante mellor. E así empecé por aí, inda que o que quería era, no fondo, algo relacionado co mundo editorial, porque o que me gustaban eran os libros, non as películas. Non quero decir que non me guste o cine, sino que, bueno, non me gusta a televisión. Nunca fun de ver televisión. Pero bueno, como, sei, o que me gusta é xogar cas palabras, a dobraxe, iso permítecho, e aprendes moito porque tens que ser moi rápido a hora de escoller, porque os prazos non son os dun libro. Un libro, inda que che diga, non, quero po mes que ven, pero é un mes. En dobraxe non, é un episodio ou dous, depende do que duren, e veña, e un e outro. Entón tens que ser moi áxil para pensar,
en fin. Pois despois, se che parece, seguiremos afondando na túa trayectoria profesional, pero sí que quería saber que queda hoxe desa nena que quería ser bióloga. É dicir, non sei como por así decirlo, reconstitúe a súa vocación ou o seu gusto adolescente. Non sei se hoxe, pois, tes interese por, non sei, tes mascotas ou como se vehiculou ese interese polos animais? Non, a ver, os animais gustaronme sempre, pero quero decir que bueno, nalgúns currículums breves que hai por aí meus, sempre acabo de maior quere ser bióloga. E a verdade é que eu pensaba facer iso cando rematase, vamos, cando me xubilase. Pero hoxe sei que me vai ser moi complicado, non por problemas económicos, fundamentalmente, porque de feito estudei 2 anos de bioloxía cando empezou a universidade en Vigo. Estuve estudando 2 anos de bioloxía, pero chegou un momento que o tiven que deixar porque tiña que desplazarme, porque bioloxía é unha carreira na que a práctica é fundamental, pero claro, tamén tes que asistir ás clases teóricas porque senón tes que andar pedindo apuntes, que era o que me pasaba daquela. E bueno, creo que non me van dar os cartos da xubilación para ir á clase todos os días, inda que faja poucas asignaturas, pouco a pouco non creo que poida acabar a carreira, pero bueno, aproveitarei para... Porque o que si descubrín neses 2 anos, quero dicir, cando eu soñaba ser bióloga, o que quería ser era traballar en Doñana, por un exemplo, non? Ese era o meu soño, pero logo descubrín que me apasionaba a bioquímica e a microbioloxía e todo eso que está relacionado un pouco ca sanidade humana e animal, non? E tamén das plantas, o sea, o mundo que non se ve. E bueno, creo que está todo un pouco relacionado co mundo das palabras, ao final, porque ti cando ves un bosque, se non sabes distinguir as árbores e as plantas, ves unha mancha verde. Claro. Pero cando sabes, iso xa non é unha mancha verde. E entón aprendes o nome de cada... Eu penso que está todo moi relacionado co amor polas linguas. Porque non é... Porque o das linguas é unha obsesión, realmente. E antes dicías que dominaba non sei cantas linguas e a verdade é que non domino ninguna. Tampouco creo que haxa ninguén que as domine, para empezar. É unha maneira de falar. É unha maneira de falar moi que dá lugar a moita confusión e que me parece que non... Porque precisamente o fermoso das linguas é que non se acaba. Exactamente, xusto. Igual que o mundo que non se acaba nunca, non? Entón, pois iso é o que ten. E traducir permíteche sair dese mundo teu e coñecer outros mundos e as palabras que moven eses mundos. Claro. Nomeabas moi ben esa relación entre, efectivamente, a natureza e a lingüística, incluso a nivel gramatical, porque hai unha xerarquía dentro dun bosque, non é só que só vexes unha mancha verde, senón que non és capaz de ver esa xerarquía. Claro. Todo ese gusto pola sintaxe, pola gramática, ainda conservas hoxe tamén? É dicir, cando ti te enfrontas a un libro como escritora, tamén che gusta cuidar ese aspecto? Home, claro que me gusta, pero sobre todo doulle moitas voltas quero dicir, vouche explicar un pouco como traballo, non? Eu traduzo así do seguido e fago unha especie de borrador da traducción para entender de que vai a historia e que todo quede máis ou menos no seu sitio, pero logo empezo a revisar e a revisar e a revisar, trato dentro do posible que non haxa rimas internas, evitar, para eso hai que evitar moito os adverbios en mente, porque, bueno, cando traduces do inglés ou do alemán, que peor aínda, porque é máis enganoso nese sentido, os ingleses utilizan adverbios para todo e os alemáns tamén, só que os disfrazan de adxetivos, co cal estás continuamente con adverbios polo medio que, claro,
logo tes que buscar a maneira de decir iso, pois unhas veces utilizas un adxetivo, outras veces utilizas unha, bueno, agora idesme perdoar, pero xa ni me acordo dos termos técnicos, pero bueno, creo que se chama locución preposicional, en fin, unha preposición e un sustantivo, non? Para evitar os adverbios en mente. E vas xogando con iso para evitar que haxa dous participios en ado na mesma oración ou en oracións moi seguidas, e vas cambiando de sitio as palabras, co cal perdes, que creo que non sexa unha perda, pero perdes moito tempo en todo ese traballo de facer que aquilo soe o mellor posible, porque, bueno, supoño que é o mesmo que fai un escritor cando escribe, non? Que tratas de que iso soe, de que as frases soen ben, e ao mellor rompo moito a cabeza con esas parvadas, pero non o podo evitar. Creo que o recoñecemento que recibes polas túas traduccións indica o contrario, non? Que che pagan apenas esforzo. Bueno, é que non sei se me paga. Bueno, pagar a pena non é pagar. Pero bueno, sí, tampouco sabería facelo de outra maneira, non? Claro. Se te parece ben, volvemos a esa época da dobraxe. Eu dicía ao principio que seguramente tivo moito que ver a eclosión da Radio e Televisión de Galicia. Toda, sí, todo. Quero dicir, se non fose por iso, non sei o que estaría facendo eu hoxe, pero igual estaba facendo algo que non tuvese nada que ver ca traducción, claro. Pasa que daquela dobrar todo o que tiña que ver co galego era facelo sobre o nada, non había ningún antecedente. Non sei como traballaba desde aquela. Pois mira, aí teño, xa che dixo, está aí Rosa, que pode falar, que non me deixa mentir. Non te deixo. Pero era complicadísimo, sobre todo porque había unha especie de obscurantismo terrible por parte dos lingüistas da televisión galega, que era algo que non o podes creer, porque tiñan unha especie, non sei se chegaches a coñecer o famoso Volga, vocabulario ortográfico da lingua galega, que despois alguén debeu de pôr de roubar ou algo así, e se fixo público, pero ao principio era segredo. E entón, claro, nós como traductores, aparte que non tiñamos material ningún, porque non había un dicionario da Real Academia máis que unha cousa así de moi pequena que non daba, pois tiñan aquel Volga, non, iso non se pode empregar, que non ves no Volga, entón claro, pero isto que estou contando así como un chiste é moi serio, porque se non se podía empregar, o take, que era a toma que se fixera desa dobraxe, había que repetila, e iso custa diñeiro, porque hai que volver a convocar os dobradores, quero dicir que non era un chiste, e bueno, pois eran tempos moi complicados. Eu realmente non sei como facíamos, porque ademais non existía internet tampouco daquela, que o cal estaba recorrendo que hoxe tamén o faz, recorrer amigos, especialistas, pero bueno, o contacto é moito máis doado, non? Porque sempre podes dar un grito nalgúna rede social ou nalgúna asociación de traductores, que tampouco había. Quero dicir, sí que estaba a ATJ, creo, non sei cando se creou, pero supoño que sí que estaba, pero co mundo da dobraxe unha asociación generalista non había, e entón pois era moi complicado, pero traducíamos e saía adiante as cousas, e de feito creo que con bastante dignidade, e incluso con máis dignidade da que hoxe, porque, por desgracia, volvemos ao mesmo, as tarifas non subiron, os prazos son moi exixentes, porque logo viñeron os ordenadores, veu internet, e parece que como agora temos máquinas, pois é máis doado traducir, non, o traballo segue sendo esencialmente o mesmo. Ti falas de que o fixestes dignamente, pero eu recordo que, sobre todo a década dos 90 e a primeira do 2000,
a dobraxe en galego, bueno, colleu incluso certa fama incluso fora de Galicia. É dicir, hai hoxe, 25 anos despois, úsase casi como un meme, no? Eses diálogos que existían na serie do Son Goku, por exemplo, ou a dobraxe de Pulp Fiction de Tarantino, que era, tiña como un estilo distinto, no? O que a xente percibía do castelán, no? Sí, porque eu creo que, claro, cando non había unha tradición, empezábamos de cero e entón pois era como inventar, non? Entón, claro, evidentemente saiu algo diferente. E aí creo que tamén as voces dos actores tamén influíron bastante. Porque pois non había típica voz estridente para facer sobre todo nos dibuxos animados, que todo o que foran nenos facíanse cunhas voces estridentes como se non houvese nenos con voces graves, non? Pero claro, como facían esas voces mulleres, claro. Pois todo era moi... Bueno, a min púñame bastante nerviosa. Sí, e a verdade é que fixo un labor, e isto dixo non porque eu... Dijo porque houve moita xente pois da xeración nai do noso gurú Manuel Arca e Gabriel que aprendeu, bueno, non é o caso deles, non, porque na súa casa falábase galego, pero moitos nenos que vivían en ambientes de fala castelá e que aprenderon galego a través da televisión, cousa que hoxe é absolutamente imposible. Non só aprendíamos galego porque son desa xeración, senón que determinadas palabras son hoxe populares grazas a esas dobraxes. É dicir, a famosa frase do Son Goku de boutes na quizar miñoca, eu penso que se non fose polo Son Goku, miñoca hoxe prácticamente estaría en desuso, non? Sí, pero incluso expresións como atalojo ou adeus saíron gracias, claro. O sea, popularizáronse grazas a televisión. Claro. Porque antes, quero dicir, todo o mundo día hasta loiguiño e claro. cousas así, non mesmo se falaba en galego, claro. E todo o mundo decía adiós, non? E hoxe non, e foi grazas á televisión, claro. O sea, foi importantísimo. Sí, de feito é unha gran pena que hoxe a Televisión de Galicia perdeu completamente a influencia sobre o país, é unha casi residual a nivel de audiencia, e sobre todo que renunciou principalmente a iso, no? o seu papel institucional de normalizador da lingua, no? Sí. Que daquela sí que o tiña. Pero bueno, supoño que iso que lles interesa. No, iso por suposto, no? Que é interesado por suposto, pero non deixa de ser triste, non? Non, é tristísimo, pero en fin, si é o que queren, non sei que podemos facer contra... Pouco. Quero decir, facemos o que podemos. Exactamente, justo. Pero é bastante triste. E por non falar, quero decir, do triste papel da escola, que tamén, que hoxe este a peor a escola en galego, que cando estaba Fraga, que é moi triste ter que decir iso, tendo en conta quen foi Fraga. Xa. En fin. Despois falaremos un poquinho da escola a nivel de traduccións, pero sí que me interesa ese momento de cambio no que ti decides, antes dices que che daba un pouco de vergoña ir polas portas a ofrecerte como traductora literaria, pero supoño que en algún momento ti veches que facelo, ou viñeronte buscar? Viñeronme buscar. Ajá. Como toda na miña vida. Porque sí, porque ese exame o que me presentei para dobraxe foi un amigo que me avisou de que o vira no xornal. Eu empecé na dobraxe de pura casualidade. Un día chamei a Carlos Lema de Galaxia porque o que se facía era revisar textos. E chamoume un día chamei eu para preguntarlle non sei que, e nin sequera me deixou falar porque tiña un problema. Díxome, ti non traducías do alemán? E dixenlle sí, e así empecé. Ademais contesteille, bueno, non lle contestei sí, contesteille sí desde pequeniña, pero sí, así empecé. E se non chega a ser por esa chamada que eu fixen porque quería consultar unha cousa e el
non me deixou falar. Pois bueno, iso yo teño que agradecer. O mítico estilo de Carlos Lema, agradecese que empezaras a traballar de traductor. Que foi naquela intento do propio Lema de traer clásicos contemporáneos, autores moi potentes, ¿no? Es decir, Paul Auster, no teu caso, Pamuk, ¿no? Foi Pamuk, ¿no? Sí, non había traductores do turco xa. En realidade Pamuk xa estaba traducido, porque estaba traducido a Istambul por Eva Almazán e algún outro, porque estaban traducindo toda a súa obra. Pero claro, quero dicir, isto da profesionalización dos traductores, da que tanto se fala, pois claro, cando non é real, pois resulta que ás veces un traductor queres que che faga unha traducción e non xa pode facer, porque xa ten unha encargada, claro, e non pode facer dúas. Porque aparte diso, pois dá clases e traballa noutras cousas para poder vivir. Entón, bueno, a miña sorte foi que ningunha das dúas seguramente puido facer esa traducción que necesitaban facer con urxencia, e fixena eu, casualidades, e aquí estou. Pasa que foi un dobre desafío. Primeiro, a túa primeira traducción literaria e unha traducción indirecta, é dicir, non sei como se encara iso do punto de vista do traductor. Hoxe non o volvería a facer dese xeito, quero dicir, porque explico. Eu traducín precisamente a única traducción que había disponible nese momento para traducir a Pamuk, só saíra do libro original a traducción ao alemán. Entón non había nin traduccións ao inglés, nin ao francés, nin a ningunha outra lingua. Entón, eu traducín a partir do alemán. E logo estaba Bartuk Aykan, que é un profesor da Escola de Idiomas, bueno, ou era, polo menos, de Pontevedra, que de orixe turca, pero que se criara en Alemanha, e que vivía aquí. E entón el lía as miñas traduccións, comparaba co original, e daballe visto bo ou non, entón íbamos así afinando. Hoxe non traballaría así, quero dicir, e ademais, bueno, creo que xa hai un traductor do turco aquí, entón non aceptaría facer unha traducción do turco. De feito, aí atrás ofreceronme unha e dixen que non. Pero non só por iso, sino porque non sei absolutamente nada de turco. Claro. Naquel momento vino como unha oportunidade do que eu quería facer e aproveiteina simplemente. Pero, por exemplo, cando traduzo agora do neerlandés, facemos ao revés. Anton Viale traduce do neerlandés, Anton Viale é intérprete, e entón eu logo, digamos que a poño bonita a traducción, non? Porque, bueno, el cabrease moito cando dixo estas cousas, pero se vai quedar grabado. Pero, bueno, tamén yo dixo el. Xa o sabe. E ademais, hoxe está por aquí perto, porque está en Ferrol. Bueno, ainda non chegou, está voando, así que non me pode ouvir. Quero dicir que el traduce como interpreta, non? Entón, bueno, traduce rapidísimo, non? Porque os intérpretes cuspen para fora, cousa que a mí me parece admirabilísima, porque eu teño que pensalo tanto antes de botalo para fora. Pero entón eu, pois, fagolle iso, digamos que amolezo un pouco o texto para que se poida digerir. E gusta ese tipo de colaboración? A ver, justame depende. Eu traballo moi ben con Viale porque aguanta os meus caprichos. Gustache segundo o compañeiro de baile. Se estuvésemos a discutir todo o día por unha coma ou por un adxetivo ou por algo así, o mellor xa non me gustaba tanto. Porque, como di el sempre, eu fagoche estes comentarios, logo ti xa farás o que che dá a gana. Entón, bueno, pero dá justo traballar con el porque ademais como bo intérprete que é moi exixente co significado. Quero dicir, quizáis el non se preocupa polo estilo porque non necesita o estilo, pero sí é moi exixente.
E logo o neerlandés é unha lingua que eu sei seguir, porque o saber alemán, Claro. pues, bueno, non é o mesmo, pero máis ou Ten menos semellanzas. ten moitas semellanzas e entendo aí sei onde acaba e onde empeza Claro. e de que vai, non? Non estás cega de todo como no caso do turco. Efectivamente. Supoño que iso, claro, que sobre todo por la sensación de que igual estás equivocándote gravemente, ¿no? Porque tens que confiar, por así decirlo, por unha persoa interposta. Claro. E tes que confiar nunha lingua, porque, por exemplo, a miñas bueno, isto vai parecer moi mal os traductores o inglés, pero en xeral, porque supoño que haberá excepcións, as traduccións do inglés son unha cousa que a min sorpréndeme, porque cando topan cunha dificultade pasan por riba e desaparecen parágrafos, desaparecen frases, desaparecen palabras e, bueno, isto non pasa cos italianos ou cos alemáns, que son moito máis rigorosos. Xa. Entón, bueno, incluso nunha das traduccións que fixen de Pamuk, despois do Museo da Inocencia, non me acordo cal foi, pero en Galaxia facilitárame a traducción ao inglés e acabei recorrendo a alemán. Xa. Porque en inglés aquilo era unha festa. Entón, pois claro, dá moita inseguridade traducir a través dunha lingua que non entendes absolutamente nada. Claro. E logo, bueno, pois en neerlandés faltanme os matices, pero para iso está Antón. Pois entón seredes unha parella que continuaredes no Somos futuro. unha parella de feitos. Ti falabas ao principio dos certos desafíos da traducción literaria, non? Como iso de evitar rimas internas, de adecuar estéticamente o texto, non? Porque ao final a literatura, pois claro, ten a súa propia forma. Eu creo que para min o máis difícil sempre na traducción literaria, non sei se estás de acordo, manter o rexistro original, é dicir, moitos rexistros lingüísticos, Sí. e despois que o léxico, por así dicilo, claro, encaixe o máis preciso no significado original. Sí, eu creo que un dos problemas aos que te enfrontas é o estilo do autor. Hai que respetar moito o estilo, Claro. non? E logo a época en que está escrito. Claro. O sea, non é o mesmo traducir, por exemplo, onde está? Aquel libro de Irene Solano. Isto está pasan 400 anos aí nese Claro. libro. E entón, claro, con personaxes actuais, personaxes de 400 anos, personaxes de entremedias, entón ti aí tes que seguir a evolución da lingua. Eu acórdome, bueno, pásame en todos, pero nese concretamente que ia buscando a ver, esta palabra usábase no século, eu que sei, 19, esta expresión, todo ese tipo de detalles que bueno, poden parecer unha parvada, pero cando colles unha traducción e ves unha expresión actual nunha novela do 19, dices, non? Xa. Pero claro, iso obrigache a saber non só como niso os que somos un pouco vellos temos unha vantaxe sobre a xente nova, non? Que eu non só coñezo a lingua que eu falaba, senón que coñezo a lingua que falaba a miña nai e a que falaba a miña avoa. Claro. A miña avoa aos coches non lles chamaba coches, chamáballe autos. Claro. Porque naceu en 1900. Entón, un coche para ela era un coche de caballos. Claro. E o garaxe da casa da miña avoa chamábase, por non decir en castelán, porque a miña avoa era castelán, chamábase la cochera. E este tipo de detalles que se estás traducindo unha novela do século XX, ou perdón, de principios do XX ou do XIX, pois resultanche moi útiles. Claro. Agora estaba traducindo algo de Zweig e ás veces cando falan en alemán de Wagen non sabes se está referíndose a un automóvil ou a unha carruaxe, non?
porque ás veces simplemente aparece a palabra, outras veces si sabes Claro. a que se refire, non? Pero, a ver, cando escribiu isto, non só cando escribiu, porque non importa, sino en que época o situou. Claro. E esas parvadiñas levanche unha de tempo Xa. que a xente que pensa que as máquinas bueno, sí, claro, substituiránnos as máquinas, pero a custa de que? Claro. No? Dos matices, seguramente. Dos matices da calidade da pobreza lingüística e dos infelices que queiran facer posedición, que eu desde logo non penso facer posedición. Posedición refírese a tomar o que fai unha inteligencia artificial, por exemplo, e intentar humanizala, non? E intentar, sí, facer que aquilo soe un pouco mellor, porque, bueno, é esgotador mentalmente. Claro. Acabas xa sin saber o que está ben e o que está mal, o que é calco e o que deixa de ser calco. A xente que o fai di que está esgotada, págase moito peor aínda, que xa é dicir. E, bueno, quero dicir, non é que dixa que non faría nunca posedición porque me queda ano e medio para xubilarme. Si tuvese 30 anos, Tampouco. cambiaría de oficio radicalmente, porque a min o que me gusta é traducir e traballar cos textos e impregnarme do texto para imitar o mellor posible o texto do autor original. Antes reflexionábamos sobre o dominio das linguas. Supoño que un traductor, aparte de dominar as linguas estranxeiras, ten que perfeccionar o uso da propia, encontrar os seus recursos. É moito máis importante o uso da propia, porque ti para saber, quero dicir, non fai falta dominar tanto a lingua a outra. Si, tens que coñecela, evidentemente, pero se tes un pouco de sensibilidade e te aparece unha frase feita no idioma original que ti non coñeces, dis, concho, aquí hai algo raro, porque isto non me ten sentido en galego, non me ten sentido en castelán, non? Entón, dis, bueno, pois, bendita internet, tecleas, e xa che sae a frase feita, e entón ti xa buscas un equivalente. Claro. Un xogo de palabras, o mesmo. Ás veces tes que xogar un pouco, ás veces non podes resolver, sobre todo cando che piden que traduzas sin notas, non? Como foi o caso de Ulises. Bueno, pois o mellor aquí este xogo de palabras non o podes resolver. De aí resólvelo sin xogo de palabras, pero logo buscas unha ocasión que che brinda original onde non hai xogo de palabras, pero ti podes xogar. Entón vas compensando un pouco por aí. Ti falabas que cando empezaches neste mundo, sobre todo na dobraxe, non había recursos prácticamente. Hoxe como ves a situación? É dicir, por exemplo, no meu uso diario, algo que é maravilloso e que sempre yo agradecería a Moisés Barcia, o Reino Dicionario, non sei, falo dese, seguramente hai dúcias de recursos, ou non, ou ainda hai carencias. Eu a carencia máis grave que noto é a falta dunha gramática. As nosas discusións son fundamentalmente de gramática, non de léxico, nin de... Porque o léxico está aí, a pouco que abras as orellas e vivas en galego, sobre todo, porque eu sempre dou grazas, eu non podería ser traductora en galego, si o galego, quero dicir, si non vivise en Joián. Eu viña dun mundo castelán falante e non basta con ler galego, hai que ubilo. Claro. Porque a sintaxe é moi importante. Quero dicir, traducir o galego non encher de palabras galegas un libro. É a sintaxe, é a fraseoloxía. Claro. Iso é o que dá sabor a galego. Entón, estar ouvindo arredor a tanta xente que xa me foi morrendo en Joián, non? Porque eran sobre todo os vellos cando cheguen a Joián. Bueno, primeiro non sabería falar galego, o sea, falaría galego de libro, non? Así, ese galego un pouco ortopédico. Pero eu, falando con xente, teño resolto problemas de traducción. Claro. De non saber, a ver, isto... dixe así, pero non se di así, salir fora e encontrarme cunha señora que nos pomos de Leria e soltame unha frase e dixo, eso era o que levo
buscando un mes. E estabas farta de ouvilo, non? Pero non che ven a cabeza, Claro. porque tes as limitacións que tes e tes o influxo do texto original aí que quere entrar e que se quere coar como unha planta invasora, non? Claro. E do castelán, supoño, non? Porque... Sí, claro, do castelán sobre todo. Pero casi, bueno, casi lle vou quitar o sobre todo, que creo que hoxe o perigo é o inglés realmente, Ajá. porque o castelán está tan impregnado Claro. do inglés Moitas cousas xa nos veñen que xa nos do veñen a inglés través directamente, do claro. inglés. Entón, pois... Así que podemos resumir, para quen queira dedicarse á traducción, que pense que que non é un cambie. traballo solitario, non é un traballo de estar diante do ordenador, senón que hai que pasear moito e falar coa xente. Ou ir aos bares e escoitar, simplemente ás veces non hai que falar, hai que escoitar, non? Sí, hai que sair da casa e ler moito, quero dicir, aínda que logo diga que os libros non abondan, Xa. pero hai que ler moito, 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 ler e ver menos series, porque as series bueno, en castelán creo, e en galego non sei, porque xa digo, bueno, pero polas formas de falar que vexo na xente de hoxe, noto que hai moita influencia das malas traducións e esas malas traducións veñen a través dos medios audiovisuais. Non culpo os traductores, entendo que non se pode facer de outra maneira se queres chegar a fin de mes, pero realmente os calcos que vexo eu na xente nova, sempre houve calcos, quero dicir, e está ben, e os calcos axudan a que evolucionen as linguas, pero hoxe tal acumulación que, como volvo das plantas invasoras, é que se desaparecen os carballos porque todos son eucaliptos, que nos queda? Claro. No, sobre todo porque é unha pena, porque son palabras que o que dicías ti, a sintaxe está ainda viva. Claro. Outra cousa que éramos resucitar unha sintaxe do século XVIII, que xa non hai ninguna testemunha, pero hoxe en día ainda hai moito que rescatar, non? Simplemente poñendo oído e intentando, bueno, pues, cada un o seu, neste caso ti como traductora, outros no caso de escritores, non? Un poquinho que iso siga estando... E os profesores, que eu sigo pensando que os profesores e os mestres son fundamentais. Eu xa sei que fan o que poden, como todos, non? Pero son fundamentais, porque eu acórdome que houve unha época en que os rapaces chegaban falando galego á escola, pero como falaban con geada ou con seseo, e os profesores decíanlles así non. E isto é tristísimo. Claro. Pero claro, se a ti che están criticando continuamente a lingua que falas, que é a lingua que falan os teus pais e os teus avós, pois, como me dixo algunha rapaza que se ixa a falar castelán hoxe en día, é que a min quitaronme a gana. Iso normalmente é xente que despois volve ao galego, non? Porque o mamou, pero pasan unha época en que deixan de falarlo. Claro. Ose é peor aínda, porque ose directamente, quero dicir, non lles corrixen nada, porque, quero dicir, por un lado, os profesores de galego son conscientes de que iso non é unha tara, non? Pero por outro, o nivel de galego na escola é tan reducido, tan limitado a non sei se hai unha asignatura, creo, que non se poden dar matemáticas de hormío. Non sei por qué, se total son incomprensibles de todas maneiras, non? Que máis da lingua na que se dea. O caso é que a profesora a saiba explicar ben. Pero se o profesor é capaz de... En cambio, podense explicar cousas en inglés cun B2. A mí é que é algo que me alucina moito. Porque ao final nin saben castelán, nin saben inglés, nin saben galego. Nada. Saben saber nin nada. A xente que nos está escoitando, que nos está vendo, pois... Ademais, a ver, a xente que nos está vendo xa sabe estas cousas. Se soubes estas cousas non te escoitaba, María. Non, porque escoitamos a persoas que pensan como nos para reafirmarnos. Ti pensas que sí, únicamente? Non aprendemos nada. A ver, aprendemos os que somos moi curiosos e escoitamos o que din os votantes de Vox, por exemplo, non? Ou os do Partido Popular. Pero para escoitar e intentar razoar con eles,
Pero claro, eles teñen a súa verdade, nos temos a nosa, e tampouco sirve de moito, creo. Bueno, confiemos en que a xente que está escoitándote que irá a aprender de ti. Pois, señor Rueda, por favor, que non facemos mal ningún por falar en galego. Quero dicir, un pouco demos somos, pero non. Por certo, altri non. Dixe no alto, bastante. Altri non. Para iso berraches. Se seguirmos da escola, se che parece, xa que sacaches ti o tema, a mí é unha cousa que non que me preocupe, pero me chama a atención, que nas lecturas recomendadas ou incluso nas lecturas obrigatorias apenas hai traducción. Hai como unha especie como de relación entre literatura en galego con literatura feita por escritores en galego. Non sei se ti percibes isto, cal pode ser a orixe diso, máis alá do feito de que, home, se obrigas a ler un libro dun escritor vivo, pois pode ir facer unha visita ao instituto. Pero se non pode ir ao traductor. Tamén, non? Que coñece perfectamente a obra. E algo que non se fai habitualmente, hai todos os anos axudas do Ministerio para que vayan autores aos institutos. E os autores son ilustradores, traductores e escritores. E ao final van só porque parece que o autor da obra original pois é a estrela, evidentemente, pero ti non podes traer un autor a non ser que pasase por ali e entón xa non lle podes dar axuda, porque iso hai que pedilo con tempo. Podes traer o seu traductor e o traductor vai ir encantado, porque iso danos visibilidade, dá a coñecer ao noso traballo, permítenos reivindicar a nosa precariedade e, bueno, e facer que os lectores sexan conscientes de que pois esta persoa que aparece aquí en letra máis pequena pois foi quen escribiu a obra que están lendo. Claro. Porque eu si quero podo inventar o texto, quero dicir, eu non porque falo de linguas que se coñecen moito, pero hai Gabriel que traduce do xaponés. Hubo unha moi famosa, non vou decir quen foi o autor, pero cando facíamos do Brase, bueno, eu non sei se é lenda ou verdade, pero acordaste daquel traductor famoso que traduciu uns capítulos de dibuxos animados e lles cambiou todo o texto porque non lle gustou o texto, porque era moi facha e cambiou Soache vagamente. Ela tamén estaba ali, naquele tempo. Non, ela máis é posterior. Ela é posterior porque non é dos tempos de Sodinor, é do inicio. En fin, descubriuro, non? Foi un escándalo tremendo, porque debía de ser do inglés ou do francés a traducción, pero sí, ás veces dan ganas, sobre todo con certos libros, porque, bueno, logo é un mito, non? Isto de que sempre traducimos o que queremos. Traduce o que quere o que ten o oficio de traducción como segunda, pero os que somos profesionais, e digo profesionais en sentido estricto, os que só nos dedicamos a traducir libros, a min tanto me dá. Volvo mesmo, o que me gusta é traballar ca lingua. Entón, a min non me importa que non me guste o texto, sempre que este ben escrito. Cando están mal escritos xa me molesta un pouco máis. Pero se está ben escrito, inda que sexa unha obra que eu nin lería, nin me gusta, nin nada, non me importa, porque aprendes igual. E diso se trata, de aprender. E pasouche con algunha obra que ti non coñecías e que te fascinaches como lectora, aparte de como traductora? Ou como autor? Pois mira, de todas as que hai aquí non coñecía ninguna, porque son todo... Sí, ninguna das que traducí. Sí, supoño que sí. Bueno, a min, por exemplo, este libro de Irene Solá, que curiosamente... De Cheollos e Mirache las Tebras. Sí. Que é o segundo que traduciches dela. Sí. Curiosamente, este gustoulle moito máis a maioría da xente. A min ese libro, Irene Solá, perdón, contra o final aburríame.
de mala maneira, e foi premiadísimo, levei 3 premios con esa traducción, pero eu penso que non pola traducción, sino porque, bueno, a cuestión dos premios, se queres falamos diso tamén, Sí. sino porque a xente, ese libro é unha maravilla. E a mí, no entanto, pareceme pero unha auténtica xoia ese libro. E custoume con C e gustoume con G moitísimo traducilo. É unha auténtica xoia e espero que non me defraude co seguinte. Toulle pondo difícil a Irene Solá, si que o traduzo eu, que non sei, porque logo iso, claro, dependerá dos prazos e demais. Pero non sei, traducín agora tamén, que supoño que non tardará moito en sair, unha obra para irmás cartonés de María Cheff, unha italiana, que se chama, o título da obra, non me acordo. Sí, non, o título é María Cheff, do que non me acordo é do nome da autora, que é unha muller. Encantoume esa novela. Ten un final que é, bueno, é unha novela brutal, porque é durísima, pero ten un final que é literaria e bueno, magnífico, sí. Pero é raro que eu repita autor, quero dicir, aí teño 2 libros de Irene Solá e traducín 2 obras de Patricia Highsmith, pero normalmente vou, quero dicir, moitos traductores en castelán especializanse nun autor. A mí non me pasou iso, e creo que tampouco me gustaría, porque chega un momento que bueno, todos os autores teñen libros mellores, peores, pero o estilo, en xeral, non é o caso de Irene Solá, que o estilo das 2 obras é moi diferente, pero xeralmente os autores teñen un estilo propio, non, que se chama. E entón, bueno, pois acabache soando todo o mesmo. Bueno, iso facilitache a traducción, se queres, pero eu como son un pouco rara, o que me gustan é que sexa diferente, variar, sí. E que as dificultades sexan outras e aprender outras cousas. E cando traduces autoras como no caso de Irene, que están vivas e son relativamente accesibles, falas con elas cando tes algunha dúbida ou prefires como manter as distancias? Mira, eu antes sempre dicía que o mellor autor é o autor morto. Vou gañar unha de amigos aquí hoxe. Pero xa mudei de idea, porque normalmente cando o autor está morto, a verdade é que non tes nada que consultarlle, non? E ás veces cando tes dúbidas, nos máis dos casos, sobre todo traducindo o galego, tes outras traduccións para comparar. Entón buscas e di, ben, vai por aquí, porque, bueno, isto para que non saiba traducir é un pouco complicado de explicar e non o vou explicar, porque tampouco sei, se non sería profesora e non estaría aquí. Pero hai cuestións de lingua que ás veces, pois, teñen 2 significados, e a hora de traducir, pois, tes que escoller un. E se non podes por notas, non? Entón, pois, vai máis por aquí, vai máis por ali, e son os 2 significados. Bueno, pois a unha autora viva podes o preguntar. A un morto non, tes esas traduccións e logo ti decides por onde vas. Bueno, agradecese cando son autores accesibles e comprensivos, porque moitas veces o problema de algúns autores, por eso decía eu de autor morto, non entenden o que traducir. Entón faslle unha consulta e non entenden o que lle preguntas, porque non entenden que poidas dubidar dunha cousa que está clarísima. A traducción consiste precisamente en dubidar de todo. Lógico, claro.
e bueno, Irene é moi accesible nese sentido. E máis, nese libro, o que pasa que eu xa o traducira, cando mandou todo un dossier que explicando unha serie de cousas que quería que tivésemos claras a hora de traducir, incluso un croquis da cociña onde se xuntaba aquela familia, con cada persoa sentada nun lugar diferente. E eu cando vin aquel croquis dixen, xa sei quen vai ser o próximo morto. Morto porque vai morrendo xente na novela, non? E ao final acaba e o seguinte morto pois non morreu, pero xa sabes quen vai ser. Xa. E non me preguntes quen é, porque non me acorda, pero vino clarísimo nese momento. Vamos, que che mandou como un extra do libro. Sí, un extra, pediunos que non o divulgásemos, pero un documento fascinante. Claro, para os fans do libro. O que pasa é que eu dixen, ben, isto podía chelo dicir antes, Irene, non agora que se traducindo, pero... El ojo de feito fixo no instituto, non, na Fundación Ramón Llull, fixeron unha xuntanza de traductores dese libro de todas partes, que a mí me convidaron, pero non fun porque, bueno, viñame mal e xa o libro xa o traducía e non podía permitirme o luxo dunhas vacacións ni que fosen pajas, pero fixeron unha xuntanza, foron os sitios onde se sitúa a obra, e, bueno, creo que foi moi interesante que a propia Irene ali. E en fin, pero bueno, claro, a Fundación Ramón Llull e o Instituto Ramón Llull non son nada do que temos aquí. Non. Son institucións, eu digo como editor, maravillosas, que duren moitos anos, que nos facilitan moito a vida. Falaba de autores que están vivos, pero que non teñen por que dominar ambas linguas. Pero ti traduciches últimamente a Ferrín, traduciches a Brais Lamela, aí non sei como é a relación, non tanto a nivel de preguntarlle cousas, senón, non sei se pensas ás veces, cando Brais ou Ferrín lean esta versión ao castelán, que pensarán do que fixen? Mira, con Ferrín falei a través de correo electrónico, a través de Moncha, que fixo de intermediaria. Fixenlle unha serie de preguntas tamén por cuestións sobre todo de plantas e así, porque sabes que os nomes comuns das plantas, unha cousa chama aquí dunha maneira, pola doutra, e claro, a hora de traducir pois tiña aí que, e non sei, non me acordo realmente que máis lle preguntei, pero si foi amabilísimo e contestoume. Non sei que lle pareceu a traducción, porque logo non falei con el, dame moito reparo, a verdade. Con Brais é que traballei con el, o sea, traballamos o libro porque había, ás veces cando traduces, lees con tanta atención o libro que encontras cuestións menores que non me refiro a nada ortotipográfico nin de estilo, senón cuestións da historia, do argumento, do récord, que se chama, que non encaixa, claro. Ou o que falábamos antes, expresións de agora que non se utilizarían nunca naquela época. Vamos, que lle fixeches de editora. E fixenlle un pouco de editora, pero non só con el, sino con outros autores tamén, pero simplemente porque os traductores somos os lectores máis atentos que hai, non? Entón encontrei cousas e falei con el. Logo el tamén había cousas que non quedara moi contenta ca original, e bueno, porque logo sempre cambiarías mil cousas, non? Eu tamén encontrei, por exemplo, nas Germán cousas, bueno, porque estou a traducila agora, encontrei cuestións que teño que corrixir na versión castelá, porque son fallos do argumento. Claro. E con Brais, pois, pasou iso, non? E entón, el quiso quitar unhas partes, porque, bueno, pois xa non lle gustaban, non porque estuvese mal editado, sino porque, bueno, pois, evolucionamos, cambiamos, vemos as cousas de outra maneira, ás veces tes que entregarse ao rápido o libro e el, bueno, non pensaba entregalo tan rápido, e, bueno, cuestións deste estilo. Entón,
pois estuvimos falando continuamente, sí. E aparte, bueno, Brais é unha persoa adorable, quero dicir, eu non sei se hai mellor autor co que traballar que Brais Lamela. Xa. Entón, nese caso casi foi unha especie como de autotraducción. Quero dicir, si el aproveitou para cambiar tantas cousas, Foi, non digamos, sentiches un pouquiño iso, estabas como creando unha obra nova? Non, non, quero dicir, foi non, esa obra é de Brais. Non digo que sea, lóxicamente, pero digo que non, que mellor non ten sí, bastantes diferenzas coa original en galego. Non son, a ver, non son tantas diferenzas, son detalliños, párrafos que quitou, párrafos que engadiu, é unha edición nova, pero non é exactamente igual que a Jaleja, pero quero dicir que podes ler a calquera lector que lea a Jaleja, que a min sei que me parece unha obra magnífica, vai non se vai decatar desas parvadiñas que se decata unha traductora obsesiva. Claro. ¿No? Incluso el pode tomar esa versión e pasalo ao galego, porque é un libro que afortunadamente está vendendo e reeditando. Que creo que en reedicións posteriores xa fixo eses cambios, claro. Eu lin a primeira edición e como comprenderás non vou relelo, sobre todo despois de traducilo, pero el comentárame si que quería cambiarlo, así que supoño que tuvo, despois dos premios que recibiu, supoño que tuvo ocasión de modificarlo. Comentaba chisto porque eu recordo cando tivemos aquí a Rexina Vega que falamos un poquinho deses perigos da autotraducción, ¿no? Que ao final o autor, cando ten oportunidade de volver ao seu texto despois dun tempo, lóxicamente cambiou e apetecelle cambiar cousas, non? Entón sempre hai o perigo de que o que lle pasou a Cunqueiro, que a versión de Merlín e Familia en castelán creo que ten 100 páxinas máis. Ti agora que estás autotraducindo, non sei se estás... Esa pregunta xa me fixeron outro día nalgún lugar, así en público. Non, quero dicir, estou cambiando os erros de argumento, non estou quitando nin pondo nada máis. Eu son unha profesional da traducción. Bueno, é que de feito hai escritores que traducen e cambian cousas claro, original, claro. O sea, pero non a si mesmos, de outros autores. Eu teño lido traducións de xurados que me mandaron valorar unha traducións e ver coller original e coller aquí, bueno, e todos estes adxetivos que están aquí e que o original non di. Está mellorando o original, entre comillas. E o máis grave é que non o notas como lector. Xa. Pero a min pareceme gravísimo. Xa. Entón, pois, non, eu simplemente estou corrixindo detalliños, que son detalles mínimos que ninguén se debeu de decatar siquera, porque ninguén me dixo nun club de lectura nin entre a xente que traduciu que aquí isto está mal, porque mira como empezas e mira como acabas, non? Entón, bueno, non estou tocando absolutamente nada nese sentido. E como te sentes a ti mesma como traductora de ti mesma? Es capaz de disociarte? Creo que sí que o estou a conseguir. Iso non di moi, bueno, espero que non haxa ningún psicólogo, pero en fin, sí, creo que sí. Sí, porque, a ver, si queres, quero dicir, cando pasa un tempo despois dun texto, de escribir un texto, non? Eu creo que non o sintes como teu, siquera, xa. Non? Quero dicir, antes falabas deses blogs que teño por aí ou perdidos. Eu escribín ali cousas que nin sabía que as escribira, que nin me parece que as escribira eu. O sea, e entón podería coller calter testiño desos e traducilo como se fosen de outra persoa, non? Claro, que pasa que a tentación é como sabes que é teu, dices, bueno, pues vou agora a cambiar algo. Sí, pero xa che digo, o sea, solo estou cambiando eses detalles que tamén, si, no caso que os autores estean vivos e me dean o seu permiso, nunha traducción tamén os cambio. Xa. Por eso dixo que me ten pasado de encontrar fallos nunha novela e falar ca autora e a autora, ai, como ninguén se deu conta disto e tal, pero
pero se me dan permiso cambio, claro. Claro. Sí. Pois, se che parece, volvemos ao pasado. E un autor que xa non podeches falar con el, que foi James Joyce, que traduciches dúas obras del, Dublineses e Ulises. Como recordas, sobre todo, Dublineses non é un libro que coido que teña demasiadas dificultades en comparación co outro? A verdade é que Dublineses é unha xoia. É un libro que gocei, eu vou falar de Dublineses antes do outro maldito, porque teño moitos mellores recordos de Dublineses. Pareceme unha xoia. É dicir, eu gocei moitísimo traducindo Dublineses, porque é unha linguaxe viva a que hai aí que me gustou moito traducir, porque deses libros dificilísimos de traducir, si o queres traducir ben. Entón, sí, o do Ulises foi outra historia moito máis complicada, sobre todo porque, bueno, eu daquela estaba traducindo para Dobraxe aínda, traballaba moitísimas horas, bueno, sempre traballei moitas horas, pero quero dicir, cando estás traducindo, por porlle un exemplo, 200 episodios de Texas, como se chama este? Bueno, de Walker. De Walker, sí. Walker de Texas Ranger, con Chuck Norris. Sí, de Chuck Norris. Polas mañás e polas tardes te posco Ulises, a cabeza estopa. Eu teño moi mala hostia, pero creo que aquel ano, aparte de herdar unha ciática do señor Joyce, quedei tamén bastante, o sea, estaba insufrible, non se podía falar. Porque tamén herdache o xenio de Chuck Norris. Non, porque estaba absolutamente desbordada, porque era un exceso de traballo, porque traducir Ulises, sí, é unha obra donde cada palabra, cada frase é unha trampa. Claro. E eu dixo moito respecto para Otero Pedrallo, que traduciu aí unhas páxinas do libro cando aínda non se fixeran unha traducción del, nin había manuais onde explican absolutamente todo. E estaba aí Antón Viale, que como bo intérprete que é, sabía o que dicía en cada punto e en cada coma. Entón era un ir e vir constante de Bruselas para Galiza do texto, de revisións, de contrarrevisións, de volver ver, de atar, de coser un libro feito a 4 mans, porque, bueno, é que había medidas, había nomes de rugas, había, quero dicir, tantos detalles que o traducir, cada un traducira da súa maneira, e logo as postas en común, todos metían man aí, e entón, pois logo había que coser iso todo, e hai moitas frases que se repiten ao longo do libro, que tiñas que ir buscando, e para que cada sitio quedasen iguais, foi un labor terrorífico. Claro, porque para que non o saiba, é un libro que se traduciu por Xavier Queipo, Antón Viale e Balmazán e ti, non? Sí. Dicíasme antes que non vos deixaba Galaxia poñer notas? Non puidemos por notas, co cal estivemos ata o último momento discutindo xogos de palabras, que xa estaba o pobre Soutullo, tiñámolo mareado, porque era quen revisaba o libro, non facíamos máis que dicirlle isto de aquí cambiou. E así, en fin. E como vos organizabades? Entón cada un tiña como facía o borrador da novela inteira, non? Non foi así. Bueno, eu cheguei tarde, quero dicir, sempre dixo que Ulises non tardou 10 anos en traducirse, sino que levou 10 anos que se publicase. Claro. Primeiro porque os malditos herdeiros, e agora digo benditos autores e malditos herdeiros, eu voulle deixar todos os meus dereitos de autor, non sei se os cans ou a quen, pero non a persoas humanas. Non, porque poñen moitas dificultades. Entón, o herdeiro de Joyce non autorizaba a que se fixese ningunha traducción ao español, dixo ben o español, porque alguén fixera unha traducción ao español, esta vez si o castelán,
sin pagar dereitos, non sei Xa. cal delas. Entón, e claro, non había maneira de que entendese de que o galego non era español. Tiña unha tara, o coitado, eu que sei. Non había maneira. Entón, ata que se liberaron eses dereitos, ou ata que o señor entrou ao rego, non sei ben como foi a cousa, non se podía publicar. E entón entrei eu aí, o sea, un ano antes de que se publicase foi cando entrei eu. E o Ulises xa estaba traducido. E o que había que facer era coselo. E entón por iso foi, quero dicir, eu entrei porque Eva Almazán, claro, tantos anos esperando a que saíse a traducción. Eva Almazán é unha traductora profesional que vive disto. Claro. E claro, tuvo, por unha serie de circunstancias persoais, pois non puido seguir. E entón, pois esas casualidades da vida, entrei eu aí, senón eu non estaría no Ulises. Pero bueno, a mí me tocoume facer ese labor de revisión. Había cousas que estaban revisadas, outras máis avanzadas, había capítulos que estaban ainda moi verdes, non? Pero estaba todo traducido, o sea. Eu lín o Ulises, a mítica traducción de Valverde, no? Esa que foi canónica durante moito tempo. E despois oín dicir, claro, non controlo nin Ulises nin o inglés, que é unha traducción bastante mala a de Valverde. E de feito collín a vosa porque o meu interese, non sei, de mellor cando me xubile tamén, é volver meterme nese sarillo, pero non sei se vos teñades esa mesma referencia, é dicir, que realmente pois o que lería un lector galego até a vosa traducción seguramente sería a mesma que lín eu, que non era a mellor forma de encarar unha obra que sempre é un desafío, non? Eu intentei, eu lía de todo. Cando era nova, lía absolutamente de todo. Fun incapaz de ler a traducción de Valverde. O sea, atravesouse. Se cadra era moi nova, eu de aquela, non sei, pero non entendía nada. Entón, non a podo xulgar, non? E aparte que, bueno, tampouco va a xulgar unha obra que se traduciu cando se traduciu, con algo traducido hai 15 anos. Claro. Bueno, non menos. Bueno, hijo, os números non son o meu, eso. Cando xa temos internet, temos moitísimo material, e entón a min, bueno, xa dixen que fui incapaz de lela, pero non é a decir que sexa mala. Porque non o sei, e porque non penso ollela para facer unha comparativa. Pero creo que ten moito mérito, porque é un libro endemoñado. Entón, bueno, pois supoño que faría o que lle deu a cabeza para facer, non sei. Nos éramos 4 e tiñamos moito máis material para saber como traducir cada cousa e saber que facer con cada frase. E agora estás reconciliada co Ulises? Ou non? Bueno, sí, porque o tempo cura, pero a verdade é que o pasei moi mal, e ademais é que pasei, bueno, decir, o sea, claramente, se non morrín de fame foi grazas aos meus amigos, porque ademais despois do Ulises eu quedei sin traballo. Foi a crise, eu estuve en 2 anos sin traballar prácticamente, máis que facer algunha cousiña que me iban dando por aí, e pagando autónomos para non quedar desprotexida, non? Pero se non fose pola familia e os amigos, pois, porque ademais eu é que me daba igual traballar de outra cousa, pero foi unha época en que non había traballo. Claro, a crise de 2008 que... Entón, claro, a min é que, insisto, dos premios, eu petaba nas portas e me miraban así dicindo non había traduccións, porque non, porque ninguén compraba libros. Pero a partir de aí sí que é certo que, bueno, esa obra recibe o Premio Nacional e despois prácticamente todos os anos estás gañando follas novas. Este ano creo que non estás nominada. Non, é moi mal, Pero é rarísimo, porque ese... Eu as poucas veces que competín con algún libro da miña editorial, dice, esta María xa non, olvídate, xa ganela. Pois a verdade é que eu
quero dicir, o dos premios, insisto, é moi relativo. E, ademais, ata que punto eu creo que depende máis do xurado, de que haxa alguén aí no xurado que defenda a túa obra a capa e espada, porque lle justa moito, pero mellor non porque lle justa a traducción. Gusta o libro. Porque lle justa o libro. Que da obra en sí. E entón, por que se escollen uns libros e outros non? Porque ás veces ves en finalistas libros que teñen unha entidade e outros que non teñen ningunha. Dices, pero que meteu aí esa obra nos finalistas, non? Entón, bueno, pois depende dos xurados e non teñen maior importancia. É certo que che dan unha visibilidade, e niso está ben, pero, bueno, a visibilidade dos traductores hai que aproveitala non para pôr medallas aquí, sino para reivindicar o traballo de todos. Entón, e isto non o dixo porque eu sexa boa persoa, que non son, pero creo que é así, que é o traballo de todos e que hai que aproveitar. E cando se dá un... Bueno, de feito, a min nos estaba tan convencida de que non me ían dar o premio que sempre que fun aos premios Follas Novas fun sin discurso, porque decía eu, para que vou estar a min resultame dificilísimo escribir, é algo que escribir 4 liñas. Eu sempre decía, para que vou escribir nada si total non me van dar o premio, porque están esas outras obras aí e non me van dar. E entón, claro, cando chegaba ali entre a miña entreversión e todo, logo non era capaz nin de dar as grazas, non? E o ano pasado, claro, non me quedou outra que mandar un escrito, porque como non puiden ir, que tiña unha presentación da Germain en Jollán, que non me din conta cando a puxen, pero bueno, non quería cambiala por circunstancias da axenda do lugar onde a presentaba, e quedei un pouco, bueno, dixen, bueno, pois vou escribir algo, pero claro, xa era o terceiro ano, dixo, bueno, inda que se saquelles justa máis, digamos, sin valorar a traducción, non mo van dar a mí, e bueno, pois deron, pero bueno, este ano xa tuveron a precaución de non meterme aí, inda que había obras pois que literariamente podían estar, non? Igual que as outras, pero, e insisto, non o dixo por traducción, porque precisamente o xurado de Follas Novas é un xurado que ten que saber de todo, non? Porque hai premios de traducción que sí que son específicos, pero no Follas Novas pois tens que saber de todo, e home, poderás saber de edición ou poderás, pero entón eu creo que depende un pouco do... Non sei, non sei. Estamos rematando a entrevista, pero quería, por suposto, falar deste libro das Germain, que é a túa primeira novela. Acabas de dicir que che custa moito escribir, supoño que literatura non? Sí. Tamén? Sí, quero dicir, ese libro escribino por un compromiso, quero dicir, se vas a ver a quen está dedicado, ese xema que hai aí é Antón Viale. O Xema Sainz Pena, e o Ed Viale. É Antón Viale. Entón está dedicado a él. De feito, foi el que me... E foi un regalo que lle fixen por todos estes anos de colaboración. Entón, escribino por iso. Porque, ademais, non... Tiña moitas dúbidas, porque... Bueno, Rosa, que me coñece fai moitos anos, sabe ben que eu sempre decía, non quero publicar nada, non penso escribir, non penso contribuir a voráxine editorial, pero é que mira, que de libros hai para ler, esta librería non é tan grande, non dá a vida, quero dicir, e hoxe en día filtrar todo o que sai, nin os libreiros dan feito, porque antes ías a unha librería, xa te coñecían, xa sabían os teus gustos, entón xa te aconsellaban, non? Pero xe non poden. Quero dicir, non dá. Entón, un libro máis, para que, bueno, pois mira, en vez de autoeditalo para a familia e os amigos, pois mira, Pajo Galaxia Edición. Vale, aparte desta modestia extrema,
Non, pero é verdade, quero dicir, é que importa se os libros duran 2 días? Quero dicir, se o que busca, digamos, un autor, non é o meu caso, porque non creo na inmortalidade, pero se supón que buscas iso, non? Perdurar polos séculos dos séculos, converterte nun clásico. Que clásicos quedan hoxe? Quen vai filtrar todo isto para decir o día de mañán que é clásico, que non é clásico? Entón, bueno, pois iso. Calquera diría que estás arrepentida de facer o libro. Non, arrepentida non estou, senón non estaría traducindo, ou quizá estou traducindo para evitar que o traduza outra persoa, pero que tamén podería negarme. Pero arrepentida non estou, creo que quedou xeitoso, polo que di a xente, porque eu tiña moitas dúbidas ao principio, sinceramente, porque cando escribes, bueno, iso ouviño dicir 1000 veces, os escritores non sabes que acollida vai ter, non sabes se vai gustar, é dicir, bueno, tampouco se venderon tantos exemplares, quero dicir, non me fixen millonaria, pero hubo moita xente que me dixo que lle gustara e, bueno, pois é unha satisfacción realmente, quero dicir, xente cuyo criterio valoro, porque, bueno, pois logo hai outras persoas que escribes unha chorrada e che din que ben escribes, non? As redes é que son moi enganosas, porque está cheo de xente que fai unhas fotografías que dan moita pena e todos son que maravilla de foto, que non sei que ben escribes e todo é unha atrapallada. Entón, pois tampouco te podes fiar de calquera, non? Pero tiña medo de que fose unha atrapallada realmente, porque é que é un libro que son pinceladas dunha historia, porque eu non teño paciencia para facer un tocho destes así, non? Entón, pois claro, había moitas cousas que estaban aquí e que eu tiña medo de que a xente non as entendese, e de feito houve xente que non entendeu, tamén mo dixeron, non? Houve a primeira persoa que leu este libro, que é un home de Jollán, que el tamén escribe, o típico narrador oral, e entón escribe e ten moita chispa e tal, colleu o libro e foi a primeira persoa que yo rejalei e díxome: que ben escribes, cabrona, pero non se te entende nada. Entón, claro, porque non é un libro que hai que ler con moita atención, que non te podes despistar, pois está cheo de detalliños. Logo hubo moita xente que me dixo que o tivo que ler 2 veces, e eu dixen, vaya por Dios, o sea, escribo un libro finiño para que non teña moitas páxinas, para que non haxa que cortar moita árbore, e que a xente non se canse neste mundo en que todos temos tanta presa, e resulta que hai xente que o ten que ler 2 veces para entenderlo. Pero bueno, sí, non me arrepinto de escribirlo, non? Vale, e contame agora un pouquiño por que quixeches darlle un regalo literario a Antón. Pois porque as traducións que facemos a medias cobro a seu. El non cobra un peso. E dedica todo o seu tempo, porque, quero dicir... Pero podía invitar a un balneario, non dedicarlle unha novela. Bueno, xa vamos ao Courel todos os anos. Vale. Pero non, foi porque surdiu así, quero dicir, ele ensinoume esa foto, bueno, isto xa o contei 1000 veces, pero conto outra vez para o público que me está ouvindo, ele ensinoume nunha das excursións que fixemos, porque el todos os anos, cando ven no verán, facemos unha excursión, e antes íamos cada vez a un punto de Galicia, e entón cadrou que ese ano tocou as Frajas de Catasós en Lalín, e quedamos en Lalín, chegamos, eu fora na moto, e bueno, cando vas así, mesmo que sexa verán, pois chegas con un pouco de frío e fomos tomar un café. Bueno, isto estou no contando mal seguramente, pero como o Chema non está aí e non me vai ouvir, pois tanto dá, porque non sei se foi nese momento de chegar ou foi logo cando xantamos, pero sei que estábamos nunha cafetería
tomando un café, e se era un café con leite tiña que ser antes de xantar, sí. E me ensinou esa foto e me dixo, mira, esta de aquí é Denise, que é a aboa de Ed a súa parella. E estas de aí son as súas tías aboas. E logo dixo, bueno, en realidade son 5, pero había unha que non quiso sair na foto. E eu non sei se porque era das que nunca quería sair nas fotos ou por que, aquilo fixome clic no cerebro e dixen, e por que non quiso sair na foto. Entón, cando volvín a casa, escribín, pois como esas trapalladas que escribía no blog, escribín así dun tirón porque non quiso sair na foto. E iso quedou ali. E mandei o Chema, ajustoulle, e non sei por que, pois aí debeu de ser cando pensei, pois podíalle facer un regalo. Claro. Xa que lle ajustou, e xa que Ed prescinde de Chema tantas horas para que as dedique a traducción comigo, pois fagolle un regalo aos dous, non? E bueno, ende ben Ed non sabe galego porque é todo mentira, quero dicir, non é a historia real, é unha historia que eu inventei con certos puntos reais, sí, pero pouco máis, quero dicir, pouco máis de real. Hai a parte de algunha frase que soltaba Flo, que é real, pero pouco máis. Entón, seguiches esa máxima de Ricardo Piglia que di que todas as novelas boas nacen dun chispazo, e que pasas, pois neste caso, 100 e pico páxinas intentando darlle solución a ese chispazo. Pois sí, supoño que xa está todo dito, non sei para que estamos escribindo nin falando. Pero sí, foi así. Logo é verdade que tuven que ampliar porque, bueno, como dixo iso de que a palla sóbrame sempre e, bueno, a ver, non é por nada, simplemente porque non son capaz de estar escribindo tanto tempo, nin teño tempo. Pero como era todo tan sintética a historia das Germán, logo tuven que crear esas outras historias paralelas para que se entenda por que pasa o que pasa, non? Primeiro creei a historia que inicia o libro, o sea, primeiro, despois das Germain, a que sucede en 2004, que está posta en 2004 moi deliberadamente, porque por principio iba a por máis tarde, pero logo me din conta de que estamos demasiado controlados hoxe como para que poda ser real o que aí sucede. Quero decir que hoxe é moi raro que desaparece unha persoa e que ninguén se decate, non? Sempre está por aí Facenda ou alguén que vai cobrar un recibo. Isto de Facenda non o digo por mal, que eu estou moi a favor de pagar impostos, o sea, lá puidese pagar impostos, sobre todo de IRPF, que creo que desde o século pasado non volví a pagar, sempre me saía a devolver e é moi triste. Pero sería imposible, claro. Entón tuven que retroceder, eso fíxome retroceder todo, levar para diante as Germain, bueno, tuven que facer aí unha serie de cálculos despois, que, bueno, por iso hai fallos, porque, bueno, os cálculos. Pero, bueno, un dos erros que ten a novela é precisamente de números, pero unha parvadiña, que cando falo da fotografía que fan non estas irmáns, sino as outras irmáns son menos, e ainda ben que pusen menos, porque agora que me di todo o mundo é que é un caos, porque todas empezan por o nome delas, non? E, bueno, digo nun momento dado que están as 4 na fotografía cando non poden estar as 4 porque falta unha, claro. Como aquí, que falta unha. Pero, bueno, a cabeza dá pro que dá. Non sei a que viña eso. Explicaches como foi a xestación, foi iso. E logo deime de conta de que ni siquiera así se entendía nada, porque, claro, pasaba
de 1900, non me acordo cando era, 40 e non sei que, 49 ou sí, o 2004, e o que sucede ao final da novela é consecuencia do que sucede na historia dos Germain, non? Das Germain. Entón, pero había cousas que seguían sin entenderse, entón metín esas cartas polo medio para que se explicase cousas que eu tiña na cabeza pero que non escribira, porque eu vías tan clarísimas. E, bueno, isto pásame moito, non? Que eu vexo tan claras as cousas para que as vou perder o tempo en explicalas, pero non se entendía nada. E entón, cando se publicou, seguía tendo moito medo de que non se entendese. E, de feito, se non a lees con moita atención, pois non se entende. Pois que a lean dúas veces. Bueno, pero non. Algo que sí que me dixeron, hai outra forma de lela na que eu non pensei, porque, claro, eu quería polo difícil, quero decir, tampouco hai que porlle ao lector as cousas moi fáciles, non? Entón eu fun alternando as historias, pero ti se as lees por orde cronolóxica enténdese moito mellor, según me dixo alguén que fixo a proba na segunda lectura. Pero bueno, quizáis perdes a sorpresa tamén, e a maxia eu creo que está en ir un pouco facer de detective e buscar esas pistas que eu vou deixando polo camiño, non? Os ollos, as citas non están, hai un monte de citas literarias que non están aí porque sí, para demostrar que eu son moi lida, están aí porque teñen que ver ca obra e porque dan pistas sobre a obra. Entón, e xa a última pregunta, María, escribiches esta novela, explicaches moi ben por que escribiches esta novela, supoño que non tes intención de seguir escribindo literatura, ou agora que empezaches igual si? Cando me xubile igual si, agora non, porque levoume a escribir ese libriño de nada 4 anos, e bueno, perdón, que necesito beber. Pero teño aí unha historia na cabeza, o que pasa que para esa historia necesito documentarme moito, porque é unha persoa que, bueno, non vou contar nada, porque ni siquiera sei se a vou escribir ou non. Sí que teño unha historia na cabeza, pero necesito documentarme moitísimo. Entón, xa que non vou facer bioloxía, o mellor escribo. Claro. E, bueno, hai outras persoas tamén que me gustaría facerlles un regalo deste tipo, pero non sei, quero dicir, aparte desta outra historia da que falo sin falar, porque non quero crear expectativas sobre unha cousa que non, ni siquiera sei se vou ser quen de escribir, que tería, hai máis persoas as que tería que facerlle regalos deste tipo como Antón, non? Non sei, quero dicir, se xurde e me apetece escribirei, pero a min o que me gusta realmente é traducir. É dicir, eu cando gozo e cando aprendo é traducindo. Escribindo paso mal. Paso mal porque me resulta moi difícil enlazar unha frase con outra e, sobre todo, encher páxinas para, quero dicir, porque isto ocupa cantas páxinas? 162, pero porque, a ver, aquí hai moito blanco de Dios, hai moito papel estrajado. Sí, agora a Galaxia foi a poner letra gorda. Claro, entón, bueno, eu supoño que os de Galaxia publicaron o meu libro porque son boa xente e me teñen cariño, pero é porque dixeron, bueno, vamos publicar isto, que é unha traductora multipremiada, guardando os libros, porque eu quería publicar con pseudónimo, non me deixaron. Entón, bueno, decían, pero que se non publicas o teu nome non vendemos. Ante iso, se che dis un editor que... Digo eu, carai, tú haces libridade. Bueno, pois nada máis, María, moitísimas grazas por estar aquí, moitísimas grazas a quen nos está vendo e escoitando, por moitos máis títulos traducidos e editados. Pois, moitas gracias por non ser nada agresivo. E unha vez máis, grazas a Cartabón
por acollernos, que non sei, están por aí atrás. A Maribel, sí. Espero que se vendan moitas traducións miñas e de todos os traductores galegos en Cartabón, que se hai unha traducción en galego non escollan a castelá, que para iso somos nos mellores e falamos na lingua da xente. Creo que máis nada. Altri non. Altri non.